a golpe de pedal e por unha boa causa a favor da Cruz Vermella. Toda a familia poderá participar o próximo domingo na segunda pedalada solidaria de Xermade. Un evento lúdico e deportivo no que a idade non importa. Vai salir ás 10 da mañá dende a plaza do Concello de Xermade e o percorrido van a ser pois, sobre 18 km que serían desde ali, bueno, hasta a charca do Alligal de Godoxido, xa non pertencería a Villalba, e volta outra vez hasta Xermade. Unha xornada completa na que tamén haberá unha xincana para os máis cativos, agasallos e abastecemento para repoñer enerxía. Os participantes percorrerán ademais a riqueza paisaxística da localidade, que na primeira edición xa foi todo un éxito. Que máis de 100 persoas na segunda edición decidan visitar Xermade significa que foi un atino facelo e por eso deberemos seguir apoyando e insistindo novamente na felicitación ao alcalde por ter esa magnífica idea que nos axudará a todos a coñecer un recuncho fermoso desta provincia e un recuncho excepcional da Terra Cha. Non perdas a oportunidade se queres participar. O prazo aínda está aberto. Podes anotarte no seguinte teléfono ou a través da páxina web do Concello.